Bueno, pois imos á segunda parte desta actividade de hoxe, que é unha mesa redonda. Bueno, pois despois vanse sentar Alejo Maseda, Alejo Amoedo, perdón, Lupe Blanco, Domingo Blanco e Manolo Maseda, que van a ser os que van a intervir nesta mesa redonda e que nos van a dar pois aí un pouco máis de curso sobre regueifa. Como sei que quedastes con ganas de máis fiot e máis ganas de regueifa, para a semana que ven convidámosvos a vir ao espectáculo da compañía de Touriñán, Territorio Regueifa. Antes de que fale Rosario, como eu tamén fui alumna da Escola da Regueifa, pois vou botar unha. Pasa que como suspendín, teño apuntada. Carballo é raíz, a palabra é semente, a regueifa segue viva na boca de moita xente. La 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 la. La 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 la. Bueno, pois agora deixo-vos con Charo. Moitísimas grazas outra vez por escoller Carballo para facer estas dúas intervencións no Consello da Cultura Galega, amparadas polo FIOT. Moitas grazas. Moitas grazas a todos. Eu, saúdo a todos os presentes e agradezo a vosa presenza, pero teño naturalmente que agradecer de maneira moi especial a presenza do señor alcalde, e que nos fixerades lugar dentro do FIOT justamente para esta mesa redonda que nos tiñamos concebida xa hai algún tempo con Domingo e que deixamos aparcada justamente para que pudera facerse en Carballo e que pudera facerse vinculada co FIOT. Nos viñemos aquí varias veces este ano. Unha delas foi na véspera do Día das Letras co Concerto das Letras, que para nós realmente foi un concerto inesquecible. E digo isto porque eu digo con moita frecuencia que nós somos xente de vésperas, porque non é casual que depois de tanto andar cambiando a data desta xornada de hoxe, de arriba para baixo, baixo para arriba, acabaramos vindo o día anterior a comezar o FIOT, que como di o cartel, comeza o día 25 de setembro, que é mañá, e acaba o día 31 de outubro. Pois a ver, nos conforme a nosa tradición, aquí estamos o día anterior. Regueifa, canto improvisado, decías, non sei se falando aí xa no documental, leva connosco toda a nosa historia, non? É dicir, non hai máis que ver que é un dos xéneros da lírica galega medieval, a tensón, en que realmente xa di o propio arte de trobar que un di o que lle peta e que o outro ten que replicar dicindo o contrario. Mais ou menos, non? Que logo se fixo tradición perdurable no tempo e de feito non hai máis que ver os moitos nomes que ten ao longo do territorio, non? Porque uns falan de loias, en Santiago son brindes que se fan sobre todo nos fanos xenerais no Antroido. Eu que vivo nunha parroquia de Santiago en que hai xeneralas, paran diante da casa para facer os brindes e aí fan unha especie tamén de regueifa, outros chamanlle desafíos. A primeira vez, eu son de Pontevedra, nunca tal oíra falar das regueifas, francamente. Para min era o bolo que cantábamos, a regueifa está na mesa, no medio ten un ovo, non había moito máis, non? Pero cando eu fui facer o meu primeiro traballo de campo recollendo o galego da xente, non? Ainda non estaba licenciada e fui para Ramirás, provincia de Ourense, para ir bastante lonxe da miña casa, realmente. Ali había dúas persoas maravillosas xuntas e por separado. Unha delas era unha muller, Virxinia, que sabía todo o que hai que saber sobre plantas, menciñas, remedios, etc., e que fora analfabeta hasta os 60 e tantos anos. E outro era un home que chamaban o fiscal, porque era unha especie de xuiz veciñal que arranxaba conflitos entre veciños. O fiscal, para ir á súa casa, que era dunha parroquia distinta, facía o rodeo para pasar por diante da casa de Virxinia e chegaba cantando. E Virxinia deixaba de apañar nas patacas o da ola do lume e saía
e replicaba o fiscal. E ali tiñan as 3, 4, 5 coplas e logo cada un continuaba coa vida, non? Foi a primeira vez que o vi e eu pareceme algo tan fascinante, tan impresionante, que teño un recordo moi fiel disso e xa van alá 50 anos. Eu estou especialmente satisfeita desta actividade e das que rodean tamén non somente programadas por nós, porque a regueifa, ao fin e ao cabo, ven sendo como unha proba evidente de que se pode, de que querendo que se pode. Porque talento non nos falta, capacidade de improvisación non nos falta, sentido musical non nos falta nada disso, pero facía falta querer. E algo que efectivamente se dá por perdido está recuperado cunha forza extraordinaria. E ademais non somente está recuperado onde xa existía, sino que está recuperado para un conxunto de poboación e para un territorio inteiro no que tamén habitamos os que nunca oiramos falar da regueifa. Por tanto, sí que se pode. Sí que se pode reavivar a tradición, reavivar os sinais de identidade, todo iso se pode cando queremos. E ademais ten algo extraordinario que se repetiu moitas veces e se mostrou con toda a evidencia no que acabamos de ver. E é que hai unha xeración que fai de ponte, na que estades, moitos os que estades aquí, xente relativamente nova, pero que fai de ponte para entusiasmar os que parecía difícil entusiasmar e subir ao carro, que é xente moito máis nova de xeracións que están, debo dicilo, bastante por detrás da vosa xa. Entón, esa capacidade para unir desta maneira, con este entusiasmo, a rapaces e rapazas novas, de arredor dun feito que tradicional, de tradición galega secular, é realmente un mérito que vos hai que recoñecer e é un motivo de celebración para todos nós. Na sesión, e acabo xa, van pasar agora para aquí Alejo Amoedo, que é o coordinador do noso arquivo sonoro e que de alguna maneira vai presentar a xornada de hoxe. Cando nós empezamos a pensar nesta xornada con domingo, foi tamén con ocasión dun acto de extrema xenerosidade en que domingo, que como sabedes vos, sabe todo sobre a regueifa e algo máis, entregounos o resultado de moito traballo de campo feito el por todos eses territorios que mantiñan a regueifa en forma de 38 casetes que están xa digitalizadas, que en moi pouco tempo estarán debidamente catalogadas e postas a disposición no Arquivo Sonoro de Galicia e de todos os investigadores. Foi daquela cando empezamos a pensar hai que facer unha xornada sobre a regueifa que poña en valor este rexurdimento que está tendo tamén, non? Estarán connosco tamén Manolo Maseda e Lupe Blanco, que les agradezo moitísimo, son tamén colaboradores. Manolo Maseda é membro do Consello da Cultura, de feito, a través do CDSG, pero tamén é un activo colaborador, programando sempre xornadas super maravillosas, entre elas aquela dedicada á arte e á cultura na que tivo como broche unha actuación de Lupe con Olalla facendo de regueifeiras co seu canto improvisado. Por tanto, moitas grazas a todos, eles van pasar para aquí e eles van falar de regueifas. Falo primeiro antes de pasar, porque explico cal vai a ser a dinámica do tallo. Bueno, eu quero facer, se me permitides, gracias, Presidenta, vou facer unha pequeniña reflexión con respecto ao que acabo de ver, porque eu, bueno, non tedes por que coñecerme, eu son pianista, o sea, son músico. Despois levos un pequenito texto que tiña que creo que o que acabo de ver está resumido no que reflito no pequeno texto. Fabuloso esa conexión que dicía dos cativos coas xeracións medias, pero e coas maiores. Eu vexo aí unha, creo que hai terapia nesta música aplicada aos máis maiores incluso, porque é participativo todo elo.
O canto, sabedes que a melodía non se olvida, é o último que se olvida porque está en unha parte do cerebro diferente, co cual creo que esa é unha parte que se pode... vexo que está todo iniciado xa, me levas moito tempo, pero para a historia non é nada. Estamos comenzando. Vexo tamén conexións coa música de jazz, sin duda, porque toda a parte da regueifa, todo improvisado, ou a música de jazz é o xérmolo, é a parte inicial, dai parte a música de jazz. Pero non só eso, vamos á música barroca, temos música barroca galega, donde unha mesma melodía ten diferentes letras. A melodía non se olvida, os compositores o saben, non había grabacións no século XVII, no século XVIII, con lo cual, se repetimos a mesma melodía, ainda que lle cambiamos a letra, chega un momento que incluso non nos importa a letra. Que pasa coa regueifa? Que a letra adquire un protagonismo especial. Pero a música está sempre subyacente nela. Non sei se me expliquei con elo. Igual que, como dicía Miguel Ángel, que na pedra, non a pedra, pero ele extraíalle a escultura que estaba dentro desa pedra. Isto é algo parecido. Xa remato e vos digo a dinámica. Perdón, leo o testiño que teña pensado decir para que vexades que coincide co que representastes moi ben nesta parte que vexo do documental. A regueifa é esencial para a identidade cultural galega, preservando tradicións e saberes, sobre todo locais. Combina improvisación, creatividade e, sobre todo, fomenta a participación comunitaria. Nestes últimos anos, a improvisación oral en verso estendeuse en moitísimos centros de enseñanza, o que acabamos de ver. Na actualidade, a súa adaptación garante a conservación do patrimonio oral e a súa conexión coa cultura global, mantendo viva a tradición. Isto é posible grazas ao traballo e ilusión de moitas persoas como Domingo Blanco, Lupe Blanco e Manolo Maseda. Agora pasamos a... creo que este é un barrido máis ou menos, hai moitísimas cousas máis, pero incidiría en que o de comunitario, o de colaborativo, a música e incluso a palabra son unha excusa para manter eses lazos que nestes momentos son tan necesarios entre a xente de ben. Sabedes que do que falo, de todos os acontecementos que van a ocurrir, temos a salvación, creo que na improvisación oral e na música. Nesta sesión, como decía, Domingo Blanco, que é o primeiro que vai a sair, antes de que ocupedes a mesa, nos vai a introducir na historia, porque quen mellor que el coñece cal é a historia, como xurdiu a regueifa, o canto improvisado. E logo, el mismo moderará unha mesa onde estará presente Manolo Maseda e Lupe Blanco. Esa é a dinámica, nada máis. Creo que despois, de verdad, creo que o público que está aquí, entre eles que nos atopamos eu, creo que se deixades uns minutiños para as preguntas do público, creo que se vai agradecer porque é moi interesante. Na nosa cabeza está, cada un ten a súa película, non? A súa obra de teatro na película, e o velo creo que nos encende preguntas que nos surden, ou nos dá respostas tamén, dá moitas respostas, vale? Nada máis.